Agora antes de nada un aplauso para Osvaldo Digón. Creo que nos falta. Verdad, estaba aí, saca gorra, está falando. Que é polo que viñestes todos, que pensabas que iba a facer un monólogo, pero hostias, vai ser así toda a noite. Non os catro dicindo... É alcohol. E alcohol non se tira, Hai xente na cárcel en Teixeiro emborrachándose con eso. A nos non nos patrocina ni Dios. Pero bueno, tamén para que te patrocine Viña Costeira é mellor estarse quieto, Claro. Yo preferiría que nos patrocinara ni Dios. Ni Dios. Colchones ni Dios. Aquí no duerme ni Dios. Pero entón é un programa un pouco alocado, un programa un pouco no que temos cada un a súa sección e imos traballando un pouco pois sobre eses temas dos que nos gusta falar durante esa semana, non? Vindes todos co librete ou sin nada. Sí. Pero non teño nada apuntado, para engañar. pero eu teño cousas de... O meu que me están chegando é multas ao móvil. Eu veño da Coruña, porque... veño, Dios, ás 9:15 estaba da Coruña. E agora estou aquí, bueno, déjete de tocar los huevos y venga, que voy a... Vale. E entón, cada semana facíamos unha sección, cada un de nós, e podíamos, que vos parece, se empezamos cada un pouco facendo a base do programa do que íbamos facendo, Sí. Participando con vos, a que vos temos, e nunca tivemos tanta xente Se véndonos. aproveitar que estades aquí, non? E imos facer esas seccións, non? Parece vos? Parecenos... Moi Pois, ben. comezo por exemplo, pois non sei, alguén quere comezar ou comezamos pola orden que íbamos dicindo? Vale, pois eu buscaba vídeos, facía xogos con eses vídeos. Entonces un vídeo que imos poñer agora, a ver se xogamos todos, é un vídeo, a ver se adiviñades a que se refire o que quere contar este home, o que lle fan unha entrevista sobre un suceso que aconteceu, el foi testigo. A ver se ímolo parar cando remata de falar na primeira parte, Moncho, e a ver se entre todos adiviñamos que é o que quere dicir este home. Adiante, Moncho, por favor, moitas gracias. Bueno, pues usted sabe lo que ha ocurrido, que ha pasado en este accidente. Sí, eran 6 motoristas que eran motos, mientras que chocaban un coche Era un chofer que se llama Marcos. Le dio un infarto de un ataque de corazón. Y luego se llevó a un hospital para una ambulancia. Y luego la policía está recogida. Sí, entonces... Hasta aí. Bueno, a verdade é que é un documento... Ben, eran 6 motoristas que eran motos. Escoitástelo? Fai falta poñelo outra vez con máis volumen. Sí, por favor. Con máis, con Poñe máis aí, de se volumen, podes se pode poñer ser. máis volumen. Outra vez que oído, non? Sí, por favor, que non lo collemos. É verdade que hai que atender ben. Se hai que atender ¿Usted sabe porque... lo que ha ocurrido, que ha pasado en este accidente? Sí, eran 6 motoristas que eran motos, mientras que chocaban un coche Era un chofer que se llama Marcos. Le dio un infarto de un ataque de corazón. Y luego se llevó a un hospital para una ambulancia. Y luego la policía está recogida. Vale, bueno, hasta ahora... Fuerte aplauso, por favor. Fuerte aplauso. Le dio un infarto de un ataque al corazón. ¿Qué pensades que pasou? Non sei, vos tedes algunha teoría, ou xa que hai público, podedes falar, tedes algunha teoría do que puido pasar, non? Frases principales eran 6 motoristas que eran motos. Él le están buscando por les nombres, se llama Marcos. El chofer era... El chofer le están buscando por les nombre. Y le dio un infarto de un ataque al corazón. Que opinades de do que nos acaba de contar Nicolás Maduro e Freddie Mercury? Nicolás Maduro e Freddie Mercury non é a mesma persona. Ben, pois imos a ver se, continuando co vídeo, desvelamos un pouco máis do que puido ser. Entiendo, al conductor que llevaba un coche le dio un infarto y chocó contra 6 motos. Así es. Y luego chocó contra el local comercial. Así es, que se alquiló un banco cuando se averió un poco. Vale, ¿y usted conoce a ese conductor? Sí, un tal Marco. Sí, ¿y de qué lo conoce? ¿Era por aquí, que venía habitualmente? La policía le está investigando por los nombres, sí. Vale, gracias. Un placer. Pues, no, a verdade é o talento sobrenatural da periodista por entendelo así a primeira, porque a verdade é que ela despois vai facendo un resumen tipo como fai C3PO en Star Wars cando fala R2D2, que R2D2 di e o outro di
Hombre, pues la verdad es que me parece mal que me digas esto, pero entonces ela entende todo e fai... A periodista en principio pensou un home cun aspecto normal. Sí. Ese foi o fallo. Ese foi o fallo. Este parece que estaba aquí cando Parece que estaba pasou aquí. todo. Dixo, vostede viu o que pasou? E ele dixo, así é. Hasta aí todo E correcto. hasta aí todo ben, non? Entón pode dicirnos que pasou. E comeza. Eran 6 motoristas que eran motos. E a partir de aí todo mellora.